Estamos con Lili dos Toxos. Ela é representante da Mariña. E vamos a ver que ten un montón de fans. Vamos a ver por alá. Vamos para lá, Lili. Bueno, pues hoy temos unha sinerxa de medios aquí en Radio Burela. Temos con nos a Televisión de Galicia que está para acompañar a Lili dos Toxos. Estarei cantando unha canción que se chama Batallón de Modistiñas. Ten un toque moi feminista. As mulleres modistas que querían ir á guerra e porque non podían ir, e os homes querían que quedaran na casa. Aquí no restaurante de Moriburela damos a buena sorte a Lili. Chicos, vamos! Pois Lili ten unha voz super versátil que se adapta a calquer circunstancia. Pode cantar unha área de Mozart, que pode cantar un blues. Estamos aquí con Lili, a representante da Mariña, que aparte de cantar fenomenal, pois parece que se dá moi ben aquí o traballo en Sargadelos. Aquí tedes o traballo que fixo Lili, isto está rematado, está perfecto, non lle falta ningún detalle e quedoulle unha peza maravillosa. As mulleres de Sargadelos apoyamos a Lili dos Toxos. As mulleres a poder! Apoio tan importante nestes momentos apoyo tan duros. de artistazas, ademais. Efectivamente. Bueno, e se alguén se preguntaba de que iba disfrazado con escoitar a canción, xo ten claro. Pois sí, vamos De a Modistiña. Gustaríame, por favor, que hoxe meu pai non puido vir. E, bueno, porque está maliño dunha perna, tuvo unha operación na menisco, algo así, tal. Entonces, claro, non podía vir. Un biquiño moi grande para ti, porque, bueno, como toda a miña familia sempre me apoiou moito, e, pois, el que non puido estar hoxe aquí, pois... Para el vai. A ver se non me poño nerviosa. Veña, Lili, adiante. En galego, ya en directo. Batallón de Modistiñas. En galego e en directo, claro, como marcan Romas. Veña. Parece que moi pronto, se Deus non media, teremos as mulleres que ir ata a guerra. Eu xa como medida de precaución estou organizando un batallón. Batallón de modistiñas desfilando polas rúas. Somos las máis repoludas que podedes ver aquí. E xa estamos aprendendo a instrucción con entusiasmo, desexando que se aprecie a nosa forza por aí. 1, 2, 3, mira que ven. 1, 2, 3, mira que ven. O máis fero inimigo caerá desfeito, que estamos decididas a dar o peito. O mesmo un soldado que un capitán preferirán renderse a pelexar. Creen os homes que as mulleres non sabemos defendernos e pretenden dominarnos sen deixarnos rechistar. Pero en canto que nos vexan decididas cara a loita, coas ogras atrás deles de correr non pararán. 1, 2, 3, mira que ven. 1, 2, 3, mira que ven. Hai mozos moi tunantes que din con gracia que habían de vir connosco na retagarda, mas teño que dicirlles con convicción que se les van por diante será mellor. Creen os homes que as mulleres non sabemos defendernos e pretenden dominarnos sen deixarnos rechistar. Pero en canto que nos vexan decididas cara a loita, coas ogras atrás deles de correr non pararán. 1, 2, 3, mira que ven. 1, 2, 3, mira que ven. Moitísimas gracias. Lili dos Toxos